Pode parecer un simple elemento do mobiliario do albergue de peregrinos de Pontevedra, pero este banco é moito máis. Que é unha máis que se suma pois a dar información, a embelecer tamén o camiño, como non, porque que é ten un elemento onde os peregrinos se sentan e sacan unha fotografía e levan unha lembranza do camiño. O deseño recórdanos inequivocamente os sinais que marcan o trazado do camiño de Santiago. E esta pequena placa cun código QR a que fai do banco un punto de información moi interesante pro peregrino. Pues un código QR, el cual das que ya de acceso a información de la zona, ¿vale? Para que puedas ver en qué lugar te encuentras, cuántos kilómetros te faltan para llegar a Santiago, qué te puedes encontrar por la zona y en este caso que puedas ir viendo a continuación dónde va a estar situado el siguiente banco peregrino. A día de hoxe hai xa 150 instalados en diferentes puntos do Camiño de Santiago, tanto dentro como fora de Galicia. Tenemos otras diputaciones, pues como pueden ser, bueno, pues en concreto pues Zamora o Huelva, ¿vale? Y otras que ya estamos, bueno, que ya hablando con ellas. Estes bancos peregrinos pretenden ser un elemento máis para facilitar o traxecto aos camiñantes que se dirixen a Compostela polas diferentes rutas xacobeas, que a día de hoxe gozan dunha excelente saúde. Nótase por fin xa temos unhas cifras de turismo potentes xa de turismo internacional e moito del grazas ao camiño, non? Estamos en cifras prepandemia. Si seguimos así con este ritmo, pois vamos incluso mellor a sobrepasar o 2019, o cal sería un éxito rotundo. Ademais destes bancos, a empresa instala tamén fontes do camiño, elementos que ademais de ofrecer auga ao peregrino cumpren esta función de punto de información.